En Pontevedra, primeiro que temos que facer é, por menos os que non sodes de aquí, darvos a benvida á nosa cidade, esperando que, ademais de que sexan, suposto, proveitosas estes dous días, pois que teñades tempo tamén para visitar a cidade, se queredes. Eu diría máis tamén que se tedes un ojo que poidades visitar, de que sexa brevemente o Salón do Libro Infantil e Juvenil, que está en grande parte nestas mesmas instalacións, na parte de abaixo, na sala de exposicións, porque merece a pena, desde logo, visitalo, se tenes ocasión, sobre todo se tenes nenos ou nenas pequenos, que poidades traernos. Ainda vai estar aberto un días máis. Con respecto aos relatorios de hoxe, nesta primeira sesión da tarde, vai falar Xosé Manuel Souto, que é vigués, ainda que está un pouco trasplantado agora para Valencia, pero sí que segue lóxicamente tirándolle a terra. Leva ali, penso que máis de 20 anos, 22 ou 23 anos, traballando. Por resumir o seu amplísimo currículo na versión abreviada de casi 50 páxinas, pois direi que é doutor en Xeografía pola Universidade de Santiago de Compostela, que é catedrático de Xeografía e Historia de Ensino Secundario en Excedencia, é profesor titular de Didáctica das Ciencias Sociais na Universidade de Valencia. As súas publicacións, a actividade académica, a investigación, pois xira alrededor de tres eixos fundamentais, que son a didáctica da xeografía e historia, que é a actividade que desenvolve nos últimos tempos dunha maneira máis intensa, e tamén o urbanismo e a ordenación do territorio. Nesta materia ten traballado en Galiza, especialmente na área metropolitana de Vigo, tamén no norte de Portugal, ten feito tamén estudos para o Eixo Atlántico, por tanto é un grande coñecedor do territorio e da xeografía galega, e ten feito numerosos traballos relacionados coa súa ordenación, co seu estudo, co seu planeamento urbanístico e territorial. Dentro do enfoque que ten este curso, que pretende ser un curso con distintas abordaxes, podemos decir, de distintos puntos de vista e distintas disciplinas a materia de toponimia, algo que é moi saudable, que non se soe cultivar moito, non? Normalmente pois hai demasiada tendencia a especialización, non? Por parte dos distintos gremios de estudosos. Neste caso, penso que é unha das grandes acertos deste curso, que ven a Pontevedra por cuarta vez, ten que decirlo tamén, ainda que só, neste caso, das sesións, xa tivemos 3 edicións anteriores. Creo que un dos grandes acertos é precisamente este, non? Entón, el vai nos proporcionar un enfoque relacionado coa xeografía, non? E como a xeografía, o seu enfoque polo menos, pode estudar a toponimia en relación coas identidades espaciais, coa identidade individual e coa identidade colectiva en relación co territorio, co espazo físico vivido pola xente, por lo tanto, co espazo social. Así que, agradecéndolle que este aquí hoxe entre nós, damos a palabra a Xosé Manuel Souto. Bueno, pues, boas tardes e, en primeiro lugar, moitas gracias, Luís, pola presentación. Penso que merecida polos méritos e moi afortunada na presentación da temática que eu quero desenvolver. Non se escoita, non? Non. Está pechada, mellor, dalle aí. Agora. Ben, eu decía que moitas gracias á presentación de Luís, moi afortunada no que foi o contido, o que vai ser o contido que eu intente desenvolver, porque efectivamente, dentro desa parcelación da ciencia, desa institucionalización dos gremios, que intentan parcelar a realidade, eu creo que a toponimia posibilita unha relación interdisciplinar que pode ser moi fecunda para entender a realidade na que vivimos desde a perspectiva espacial, desde a perspectiva dos sentimentos e do razonamento das persoas. Tamén pareceme moi afortunado que este congreso se celebre en diferentes sedes, en Vigo, en Pontevedra e en Gondomar, se non me confundo, porque precisamente isto é unha das labouras que levei adiante durante moito tempo, que foi perseguir que cando faláramos da área metropolitana de Vigo faláramos da área metropolitana das Rías Baixas con Vigo e Pontevedra, porque evidentemente se queremos ter
unha complementaridade de cidades, e este é un caso ben evidente, teríamos que buscar unha conexión máis forte entre Vigo e Pontevedra para que tivera un peso específico na Europa das rexións, na Europa das cidadáns. Por tanto, creo que estamos nun momento oportuno de decir estas cousas e, sobre todo, ante a sorpresa moi positiva de ver tanto eco nestas jornadas, tanto acollimento nestas jornadas por parte de todos os que estades aquí, a quen xa de entrada agradezo a presenza, porque estar nunha tarde nun venres despois de todo o traballo semanal, pois sempre le agradecer. Que é o que eu quisera desenvolver aquí? Pois, como estamos nun momento que funcionan as presentacións, pois creo que isto nos vai axudar bastante. Isto vai nos axudar bastante a centrar o tema. Eu quisera falar, como aí se pode observar, das relacións que hai entre xeografía, toponimia e identidades espaciais. Pero para iso eu entendo que sería necesario, en primeiro lugar, definir algúns conceptos. Saber de que falamos cando falamos de xeografía, saber de que falamos cando falamos de toponimia e saber despois cal é a utilidade que ten a toponimia para a cidadanía, porque moitas veces, sobre todo desde os gremios máis técnicos, enseñeiros, sobre todo, tense visto todos os estudos da toponimia, estudos humanísticos e sociais, como un pouco barbadas, como cousas que non sirven para nada, que teñen pouca utilidade. Eu intentarei demostrar que ten unha utilidade para a cidadanía, porque eu entendo que o máis importante para unha persoa é ser cidadán, é dicir, romper os lazos de ser súbdito e convertirse a través do exercizo dos seus dereitos como cidadán é unha persoa de pleno dereito que pode transformar a realidade na que está existindo e na que está convivindo. E ao final intentarei poñer algúns exemplos con fotos e con referencias cartográficas para ver como a toponimia pode ser un campo que nos permita aplicar as realidades concretas. Eu collín evidentemente casos sobre todo de Vigo por ver como no caso de Vigo funciona todo. Por tanto, empezando xa o desenvolvimento desta charla, eu o primeiro que quisera deixar claro é cal é o obxecto da xeografía, porque claro, pódese dicir, bueno, pero a xeografía non é iso de falar das capitais, dos ríos, dos montes, non. Iso é evidentemente unha xeografía do século XIX, unha xeografía que se institucionaliza na segunda mitad do século XIX e que o que intenta describir a armonía da natureza co home. Por que? Porque iso respondía a unha estrategia das reales sociedades geográficas que estaban conquistando o mundo, estaban colonizando África, sobre todo, e interesaba decir que había unha armonía, que había unha perfecta relación entre o que facía o home e o medio que soportaba a acción do home. Iso todo tiña un obxectivo, e o obxectivo fundamental era organizar o territorio, dominar o territorio. Por tanto, eu diría que a xeografía foise vinculando a toda esta esquerda, a todo isto, toda esta ponla da dereita, miña, da esquerda, supoño vosa, da dereita vosa tamén, que é o territorio, non? É dicir, que o mundo organízase en diferentes escalas. E ademais unhas escalas que son xeopolíticas administrativas, porque a partir das liñas que delimitan a propiedade, o poder competencial dos poderes políticos e a partir das fronteiras que establecían a necesidade de pagar uns impostos, é dicir, as aduanas, establecíase o que coñecemos co nome de xeografía. E así aparecen as diferentes rexións, comunidades autónomas, o mundo globalizado e, sobre todo, o que coñecemos máis como estados e capitais. Pero fixémonos que dentro diso rómpese por completo co orden que se debería establecer a través das escalas. É dicir, falamos, por exemplo, de Brasil, que ten 8,5 millóns de kilómetros cuadrados, igual que podemos falar de Mónaco, ou que podemos falar de Malta, ou que podemos falar de Liechtenstein, que evidentemente non chegan nin ao milleiro de kilómetros cuadrados. Iso quere decir que o orden natural,
político-administrativo impúsose sobre o orden lóxico do ordenamento do territorio, de lóxica de entender o territorio. As escalas, e despois vou me referir a elas, evidentemente organizan o mundo de forma diferente, porque permiten ver países moi grandes, Estados Unidos, Rusia, Brasil, que decimos que teñen entre 9 e 10, que Brasil teña 8,5 millóns de kilómetros cuadrados, e despois podemos baixar xa a outras escalas, estaríamos no cuarto ou quinto orden de magnitude, xa os explicaremos despois. No caso de Galiza, onde poderíamos, claro está, comparar a Galiza con Bélgica ou con Holanda. Esos serían os lugares de comparación lóxicos de Galicia ou Cataluña cando falamos de unidades de magnitude. Sin embargo, que se fala? Fálase de Bélgica ou de Holanda como Estado e fálase de Galiza ou de Cataluña como comunidade autónoma. E iso por qué? Porque repito que a xeografía vinculouse sobre todo a idea de legitimar o territorio. Démonos conta que o primeiro que fan, por exemplo, os países iberoamericanos cando se independizan é crear unha xeografía e unha historia. Porque a xeografía e a historia cal é o papel que teña no século XIX e ata ben entrado o século XX. Bueno, e ainda hoxe, con Esperanza Aguirre e José María Aznar o mesmo, non? Así defendían no debate das humanidades a idea que eles teñen do que é a xeografía e a historia. A idea que ten unha persoa conservadora que pensa nos esquemas do século XIX é que a xeografía e a historia deben legitimar o territorio patrio. E o territorio patrio quen o define? A cultura hexemónica. E a cultura hexemónica quen? Os que mandan neste momento concreto histórico. Por tanto, isto é toda a primeira parte que eu quería decir que é a xeografía. A xeografía, por tanto, é, por unha banda, territorio e é legitimar o territorio. E por iso eu, cando traballo desde a didáctica, teño moitas diortas tamén con algúns grupos da renovación pedagóxica, porque baixo o lema da renovación pedagóxica moitas veces fan o estudio do medio local. Podría ser, por exemplo, o estudio de Pontevedra ou o estudio de Vigo, pero cando se fai o estudio de Pontevedra ou de Vigo así pechado, o que decía, o estades facendo o estudio xeográfico do señor alcalde ou señora alcaldesa, con todos os respectos, pero non a xeografía dos veciños, non a xeografía da poboación que vive aí. Porque para facer iso hai que ir á esquerda, hai que ir ao espazo. E hai que ir á esquerda porque é máis progresista, claro está, non por outra cousa. E sobre todo porque o espazo permítenos pensar de forma diferente. O espazo é o que desenvolve as identidades. Isto do espazo, evidentemente, levaríanos moi longe, non teríamos que pensar no que dixo Saint-Manuel Kant sobre o espazo, o tempo e o espazo, pero sobre todo esa capacidade do ser humano de situarse nun tempo e nun lugar, saber ubicarse nas coordenadas para razonar o mundo, razonar a verdade. E estas identidades son as que nos permiten plantexar que é, por unha parte, o lugar vital, o lugar que nos sentimos, o lugar que nos relacionamos con o noso proxecto de vida. Eu estes días estou lendo con bastante detalle os traballos de Antonio Damasio, que é un neurocirujano, un dos primeiras figuras do Premio Príncipe de Asturias e premios internacionais ten moitos, sobre todo o funcionamento do cerebro, e o que demostra é que no razonamento influen os sentimentos. Iso por unha razón fundamental, porque a conexión entre o cerebro e o corpo está no tálamo, no encéfalo, e a partir de aí é onde surgen os sentimentos e as emocións primordiais. E iso determina o razonamento. Pois igual, en xeografía xa desde hai tempo, e isto me referirei eu despois, tense desenvolvido unha rama moi interesante que é a topofilia, é dicir, cal é esa característica que nós temos para amar a terra. Eso que antes decíamos, por exemplo, na minha presentación, que tira aí a terra. Por que lle tira a terra? E por que pode ser que agora os paisanos galegos que lle tira a terra poñan esos colchóns metálicos nos valados, non? Eso non pode ser. E como pode ser que nos tire a terra e que destruamos a paisaxe? Eso non pode ser. Entón, algo funciona mal e seguramente se é un problema cerebral e se é un problema de autoestima, porque está lesionado o lóbulo central, é dicir, está lesionado a identidade espacial. Eso é fundamental. E esa relación de identidades tamén ten que ver moito co idea que teñamos do planeta Terra, do ecosistema. E por iso hai unha sensibilidade maior ou menor a esos problemas. E igualmente é a idea que nos podemos ter xeopolítica de participar nun Estado desde unha nación, desde a idea de identidade colectiva, idea nacional. Por tanto, cando eu falo de xeografía, falo de todo isto.
Non podo esquecerme, evidentemente, do territorio, porque estamos vivindo nun mundo que hai que pagar impostos ou que tens que pagar por determinado uso incluso das infraestructuras. Pero eu quero significar que dentro da xeografía hai toda unha ponla, toda unha rama de coñecemento que está asociado ao que é o estudio das identidades espaciais, o estudio da formulación de proxectos de vida. Darnos conta que o tempo como podemos definir? O tempo podemos definir como sentido de experiencia e expectativa de futuro. Entra perfectamente, é totalmente lógico a idea de espazo. Temos esa expectativa de futuro. E iso é o máis importante, esa expectativa de futuro do planeta Terra, esa expectativa de futuro do que é o noso lugar vital, esa perspectiva de futuro do que son as nacións, do que é a identidade colectiva. E de que falamos cando falamos de toponimia? Eu non vou meter, evidentemente, en aspectos filolóxicos, porque aquí tedes persoas moito máis expertas que eu, que falaron seguramente que a toponimia está vista como unha rama da onomástica. E dentro da onomástica, dentro da toponimia, falan da toponimia histórica, da antrotoponimia, da toponimia mariña, continental, etc. Diferentes tendencias. E non só diferentes tendencias temáticas, sino tamén diferentes enfoques que existen dentro da toponimia, enfoques para entender esa relación entre a toponimia, a etimoloxía, a historia, a xeografía, e como se poden relacionar para entender o sentido do lugar, para entender o lugar. Eu estive rastreando un pouco polos congresos que existen de onomástica, da Sociedade Onomástica, tanto os que montou a propia Sociedade Onomástica como a Academia Valenciana da Lingua, e dime conta xa que empezaron aí a verse unhas relacións evidentes entre a toponimia e excursionismo, toponimia e xeografía, toponimia e cartografía, máis precisamente, e aí un profesor que coñezo ben, que é Vicente Rosselló, con unha persoa que estuvo aquí, que é Emilio Casanova, traballaron moito no estudo da toponimia e da microtoponimia do País Valenciano. Todos esos estudios o que demostran é que hai unha posibilidade de relacionar toponimia e xeografía. Hai un traballo de Tort, un profesor catalán, que ten relacionado moi ben, e eu o decía aquí na referencia bibliográfica, entre o que é Joan Tort, entre xeografía e toponimia na explicación do lugar. Por tanto, estamos vendo que dentro das ciencias, dentro destas ciencias xeográficas e a ciencia onomástica, existe unha posibilidade de converxencia. Existe unha posibilidade de converxencia, pero para iso temos que precisar os conceptos. Xa dicen que, claro, cando unha persoa me escoita dirá, pero bueno, este fala de xeografía ou non fala de xeografía? Eu, claro que estou falando de xeografía, pero para iso necesito precisar que é o espacio subjetivo, que é espacio complexo, e dentro diso como eu podo estudiar entón o territorio. A ver, o espazo subjetivo ven sendo a memoria histórica, é dicir, é o recordo que ten unha persoa do pasado, a experiencia, antes eu decía, o tempo que é experiencia do pasado, expectativa de futuro. A experiencia individual do pasado é a memoria histórica. Por iso un recorda o que quere recordar, o que é capaz de seleccionar entre as súas imaxes mentais que lle veñen á cabeza, que se evocan a partir dun determinado suceso. Pois exactamente igual no lugar. Unha cousa que eu invitaría a calquer estudoso da toponimia a facer é preguntarlle ás persoas de diferentes idades polos lugares que eles recordan de cando eran nenos e xogaban con outros nenos. E veredes como van mudando moito, como é lógico, xa sabedes evidentemente que antes se xogaba máis na rúa, entón eu, por exemplo, recordaría o campo do Lugués, onde íbamos xogar a fútbol, o campo de Cañellas, onde xogábamos ali con outros rapaces, pero tamén empezas a pensar e te ven os nomes de a plazoleta, o lugar onde te reunías, empezas a recordar todos esos lugares por onde ibas camiñando cos compañeiros, e despois tamén ese lugar de descoberta, ese lugar que vas por primeira vez non dicindo nada aos pais, escapando de casa sin ser unha fuxida de casa, pero é aventura, e entón cando colles o tranvía por primeira vez, ou cando vas ao río Lagares, todo iso.
Cando empezamos a recordar todo iso, empezan a aflorar unha serie de emocións. E iso é moi importante, porque se as persoas non lle deixamos que lle afloren as emocións, evidentemente é unha persoa como as que teñen lesionado unha parte do encéfalo, que non pode relacionar os sentimentos, é dicir, o sentido das emocións co razonamento. Por iso é moi importante que o espacio suscetivo aparezca. Pero o espacio suscetivo non é todo, é o espacio da memoria. E así como os historiadores din unha cousa é a memoria, outra cousa é a historia, a memoria é histórica e individual, a historia é pública e colectiva, e como consecuencia de traballar con fontes obxectivas. Pois igual, o espacio complexo do que estou falando aí é a combinación entre esos recordos, ese espacio subjetivo, e as estadísticas, os datos concretos que aparecen como consecuencia de que ti vas a consultar as fontes municipais, ou as fontes do registro da propiedade, ou as fontes do registro de natalidade, o registro civil, ou as fontes que poden ser de estadísticas de carreteiras, de intensidade media diaria, etc. Por tanto, o espacio complexo é aquel que intenta relacionar, ensarillar dentro dun lugar o que é a confluencia dos datos máis obxectivos, que proceden, por tanto, do territorio, e os datos máis subxectivos que proceden do espazo. Recordar aquelo do espazo e territorio. Por tanto, como se vai construindo o espazo e como se vai construindo o nome do lugar? Porque xa estou entrando a ver cal é a relación que hai con o toponimo. Pois, todo isto se construí a partir da memoria histórica e do uso social do medio. Evidentemente, cando nos falamos do espacio complexo, estamos dicindo que o espazo vai se transformando nun territorio que ten as súas liñas, que ten a súa demarcación de poder, propiedade privada, que queda consagrada a partir do registro de propiedade, 1876, e vai pouco a pouco determinando uns usos. Para que se usa o espazo? Pois usa o espazo colectivamente para un uso laboral, para un uso de saúde, para un uso educativo, para un uso cultural. Pero aí a necesidade dos investimentos públicos e do acceso público e gratuito das persoas para que deixen de ser súbditos e se sean cidadáns. Isto é a razón da necesidade de que existan investimentos públicos para os servizos que permiten, a través do espazo, convertir a unha persoa en cidadán. Bueno, pois aí é onde ten o orixe a explicación dos topónimos no uso social do espazo. Isto, se a alguén lle interesa, hai toda unha teoría, que é a teoría social do espazo, que a formularon moi ben os xeógrafos muniqueses, a xeografía social de Múnich, alá polos anos 70 e pico, e que deu lugar ao que se chamou a xeografía das funcións sociais básicas. Deixo aí, se despois, a mí gustaríame acabar a 6, 6 e 5 a charla para que despois houbera unha media hora que me gustaría de preguntas, porque ábrense moitos interrogantes, moita información, gustaría que apareceran por lo menos aí algúns debates, non? Entón, desde o punto de vista da xeografía, eu diría que o espacio complexo é o elemento clave porque relaciona espazo e territorio nunha funcionalidade social do espazo para entender o que é un lugar e o que é o nome dun lugar. En segundo lugar, desde o punto de vista da onomástica, desde o punto de vista da toponomástica, eu creo que todo o estudo dos lugares está moi relacionado coa escala e está moi relacionado polo que eu leín nos diferentes estudos de síntesis dos lingüistas cos endónimos e despois coas diferentes tipos de topónimos en función da súa orixen ambiental, hidrónimos, ou temos orónimos, se veñen dos montes, ou tamén antropónimos, se veñen da actuación do ser humano. Por tanto, esta característica da orixen de os lugares e a escala é a que caracterizaría o estudo dos lugares. Cando eu estive lendo un estudo que está coordinado por
unha filóloga, por María Dolores Gordon Peral, de Toponimia de España, esta actual perspectivas de investigación, e aí aparece a introducción dun alemán falando da xeografía de Galicia e das características dos topónimos de Galicia. E falaba de que os topónimos de Galicia, por iso xa vou pasar ao terceiro punto, a necesidade de coñecer a organización do hábitat e poboamento, e aí tamén quero referirme un poquinho a necesidade de precisar o concepto de hábitat e do proceso de poboamento. Él decía que os topónimos de Galicia estaban influídos pola característica do minifundismo e falaba de que isto era un poboamento antigo. Bueno, ou é minifundio ou é poboamento antigo, pero as dúas cousas non. Por que? Porque o minifundio explica o territorio galego a partir do finais do século XIX e principios do XX, é dicir, cando hai registro de propiedade e cando hai redención de foros. Antes non. Antes había outra organización do territorio. E outra organización do territorio que estaba en relación con dúas características diferentes. Si a característica do hábitat está relacionado coa presión que se exerce sobre o territorio que dá lugar a que as estivadas, as cavadas, sexan cultivadas. Aí veñen esos topónimos de estivadas, cavadas, que nos coñecemos ben. E, por outra parte, co control moral que se exercía por parte da familia sobre os fillos, que moitas veces tiñan que ir a outro lugar. Eso cando se di o lugar de enriba, o lugar de enbaixo, que sabedes, non? Portela de enbaixo, portela de arriba, está documentado que eran moitas veces familias que tiñan, familias nucleares que tiñan que ir a outro sitio a crear unha familia extensa, que era de onde procedían, de outro lugar, como consecuencia do control moral. Ese control moral, por qué? Porque hai un poboamento tradicional, feudal, eclesiástico, as parroquias son tradicionais, é o dominio do clero, é o dominio do clero sobre a poboación, e iso delimita moito as pautas de comportamento da poboación sobre o territorio. Isto é o que me dá lugar a que outra vez quera facer unha precisión conceptual. Non é o mesmo hábitat que poboamento. E isto dá lugar a que se non o aplicamos ben teñamos moitas confusións. A xente que ven de fora de Galicia di Galicia ten un poboamento moi disperso. Galicia ten un hábitat tremendamente disperso e utilizan así os sinónimos. Bueno, isto é un error tremendo, porque o hábitat é a relación que existe entre a poboación e o medio. E aquí, como hai moita posibilidade de ir buscando auga nos regatos, nos ríos, nos pozos subterráneos, pois a poboación foise asentando en diferentes recunchos, en diferentes lugares, como que van dar lugar a nomes de lugares, porque era fácil obter recursos de agua. E, por tanto, non tiñamos esa dificultade de asentarnos nun único lugar, como os povos, por exemplo, de Andalucía, que se sentaban nun único lugar. Non, aquí podíamos ir nun lugar, outro lugar, outro lugar. O que ocurre que eran lugares pequenos. E por que eran lugares pequenos? Porque eran os que podían estar sostibles, que é unha economía sostible, por un determinado uso agropecuario do terreno. É dicir, había unha ordenación perfecta entre o que é asentarse nun lugar e organizar toda unha serie de agras, de campos, de terras de cultivo, e cando era necesario, estivadas, cando era necesario, as terras que se tomaban ao monte. Esos lugares que se chaman vilares, casais, aldeas, lugares tamén, e que vanse agrupando en barrios, acaban conformando unha parroquia. A parroquia é a que estructura o poboamento, pero non o hábitat. Eu creo que isto é moi necesario de decir, porque hai unha confusión. A estructura básica do hábitat en Galicia é o núcleo de poboación. E isto saben moi ben os arquitectos, os urbanistas, cando falan de núcleo de poboación, a Lei do Solo de Galicia, no artigo 75, di moi claro, é un asentamento de poboación singularizado por un topónimo diferenciado nos censos e padróns oficiais e identificado como tal pola poboación residente e pola práctica administrativa local. Bueno, eu diría que parte é certo, parte non é certo. Por que digo que parte é certo? Porque efectivamente o núcleo básico é a aldea, o lugar, é dicir, un asentamento singular. Pero non é certo que os censos oficiais teñan recollido
todos os topónimos que recoñecen os habitantes dun lugar. O estudo que nos fixemos en Vigo demostrou, primeiro, que os nomenclatores varían. No nomenclator de 1981 había 224 topónimos de entidades singulares de poboación. No do 91 había 288, o sea, había 60 máis. Pero cando fixemos un estudo nos entre os veciños, vendo que era exactamente o que eles decían que era unha aldea e un barrio, atopámonos con 436, é dicir, casi o doble, asentamentos de poboación individualizados polos veciños, perfectamente individualizados, sabendo moi ben que tiña estos límites, bueno, algo semellante o vin que supo facer Iván Sestai no caso de Lavadores e de Colla, que tamén supo individualizar unha serie de asentamentos que se agrupaban por barrios nas parroquias de Lavadores e de Colla. Por tanto, eu creo que outra vez os conceptos son moi necesarios e, como vedes, ter conceptos claros axúdanos a avanzar. Por que nos axuda a avanzar? Porque se non sabemos que ese é un lugar tradicional, ese dentro da lei do solo será un núcleo rural tradicional que pode ter un plan especial de mellora do medio. Si, en cambio, é un núcleo recente, como se derivaría do que decía este señor alemán na introducción da toponomástica española, pois non sería considerado como un núcleo rural tradicional e, por tanto, con un plan especial de mellora do medio, sino como un núcleo de nova creación e adaptaríase ás normativas de planeamento parcial, con reservas de uso do solo, etc. Por tanto, ten unha implicación moi clara. E saber delimitar moi ben cales son esos núcleos e saber estudar moi ben esos núcleos ten unha importancia fundamental para o territorio construído, o territorio de expectativa de construcción que teñamos. Ben, por tanto, a importancia para nós da topofilia e a importancia para nós da participación cidadán derívase do anterior, de que sepamos definir con claridade que é espazo, que é territorio, que é hábitat, que é poboamento. Creo que así sí que podemos identificar ben as grandes trazas do territorio galego. Porque, senón, que é o que pode suceder? Senón, pode suceder que nos poñamos unha serie de liortas que estaban totalmente justificadas a través de que se lle quitaron o mesón ao señor Bento entre Coruña e Santiago e si o niño da Águia existía ou non existía. Eso está moi ben como debate cultural e como charla, pero se nos esquecemos que a toponimia ten unha importancia moi grande para ordenar o territorio para a participación cidadán, estamos facendo unha cousa, desde o meu punto de vista, moi negativa, que estamos frustrando as esperanzas de futuro da xente sobre o seu territorio. E entón justifícase o feísmo e todo o que se queda. Cando non se lle deixa participar na construcción do territorio as persoas, estáse frustrando. Eu recordo moi ben unha experiencia con un colectivo La Minga en Colombia, onde trazaban ali o futuro territorio, o planeamento futuro na zona de Cali, participando os veciños, discutindo os veciños o que querían para o futuro do territorio. Eu creo que saber como é o territorio, porque o sabían moi ben, non había ainda técnicos que reglamentaran o territorio coas súas liñas, eles estaban participando nesa expectativa de futuro. Ben, que é o que pode facer, entón, que aplicacións podemos ir buscando na toponimia? Cando falamos da macrotoponimia, eu creo que aquí o primeiro que aparece sempre é o debate sobre os endónimos. Pero o problema dos endónimos non é simplemente poñer unha liña sobre outra nun cartel de tráfico ou nun cartel de entrada nunha poboación. É saber que detrás de isto existe unha necesidade de reivindicación territorial. Por exemplo, cando se fala de Euskal Herria, estamos falando de 7 provincias. Cando falamos de Países Cataláns, estamos falando de Cataluña, de País Valencià e de Baleares. Cando falamos de Gallaecia, estamos falando de Eurorrexión, de Galicia, Norte e Portugal. Entón, con iso quero referirme que todos estes casos de macrotoponimia o que nos permite é pensar o territorio
nunha escala, nunha magnitude. Eu vos decía antes da importancia dos órdenes de magnitud, ora ímolo ver. Os órdenes de magnitud son os que nos permiten entender o territorio en diferentes escalas. Eu antes vos decía que o territorio político, nos estamos afeitos a entenderlo sempre desde Unión Europea, Estado, comunidades autónomas, provincias, municipios. En algúns sitios as comarcas teñen un valor xurídico superior de Galicia, como é o caso de Cataluña e as Veguerías. Por tanto, estamos xa acostumbrados, afeitos a entender o territorio así. Sin embargo, cando falamos de unidades de magnitud, en xeografía sempre se fala de 8 unidades de magnitud. E as 8 unidades de magnitud van desde metros cuadrados, por tanto, unha rúa ou unha casa, ata decenas de millóns de kilómetros cuadrados. Que significa iso? Que os xeógrafos, para plantear os problemas que ten o planeta Terra en diferentes escalas, utilizan unha lógica territorial, unha lógica de tamaño, que non é a lógica político-administrativa. E entón, se falamos, por exemplo, de Galiza, estaríamos falando de que Galiza está no cuarto orden de magnitud, que, por tanto, estarían decenas de milleiros de kilómetros cuadrados, e estaría exactamente igual que Suiza, que Portugal, que Bélxica, que Israel, que Holanda, porque serían dese tamaño. E aí é onde temos que buscar os problemas para entender a ordenación do territorio galego. Con eses países é como que temos que comparar o caso galego. E se nós estamos falando despois xa de o que é os municipios e as grandes parroquias e a identidade comarcal, estaríamos entón falando de varias hectáreas, estaríamos falando, por tanto, de planos urbans, e estaríamos falando como se estivera falando de Malta. É dicir, que estamos falando de que unha gran comarca, a de Deza, por exemplo, podía estar igual que Malta, considerada para entender os seus problemas. Eso é o que nos ensina a xeografía, que non podemos perder de vista a racionalidade do territorio. O territorio que permite moita biodiversidade e moita diferencia, que permite maiores recursos e que permite maior análise da paisaxe. Vou avanzar un pouco máis con estudos de casos, para entender o que estou dicindo. Ata agora, o que eu quixen manifestar é, primeiro, necesidade de entender ben os conceptos. Con conceptos claros podemos avanzar. O concepto claro de espazo, de territorio, de hábitat e de poboamento, podemos construir teorías. E podemos construir teorías que podemos aplicar a nomes de lugares que representan diferentes magnitudes. Cuarta, quinta, sexta, sétima e octava son as que corresponderían desde a expresión da Gallaecia hasta a nosa casa, porque na nosa casa tamén hai espazo. É dicir, supoño que todos os que estamos aquí alguna vez peleamos pola nosa habitación, polo noso cuarto. Supoño que os que estamos aquí alguna vez tivemos alguna trifulca por estar ou non estar na cociña facendo tal cousa un e non outro. Bueno, pois todo iso é algo tan connatural que pertenece á identidade do espacio doméstico, que é un espacio xeográfico. Bueno, pois, agora imos intentar ver, a partir de esos conceptos claros, como se poden aplicar algúns casos que son de microtoponimia, que é os que eu elexín. O primeiro caso que eu elexín é a curva de San Gregorio. A curva de San Gregorio está entre Bouzas e a Praza Industria e a zona de Beiramar, para entendernos na toponimia actual, e entre Bouzas e Peniche, para falar da toponimia máis antigua. Por aí va o tranvía, está unha foto dos anos 1920, e aquí ao lado se pode observar unha casiña, vedes esta casiña aí, que era a cantina onde paraba o tranvía. Bueno, cando se consultan os estudios filolóxicos sobre a curva de San Gregorio, pois aparece que este era o lugar que se chamaba así, de San Gregorio, porque había unha capela que existía desde o século XVIII que foi destruída a finais do século XIX. E ademais,
fai referencia que a parte baixa do outeiro do Castriño que cae ata Beiramar. Isto é o que nos din a descripción, por exemplo, de Iván Sestai. Cando collemos o que nos di Xerardo Sacao, pois nos fala tamén do Castro Castriño, nas abas do Castro Castriño, e nos fala tamén da Armida, e a punta de San Gregorio di que correspondía a primitivos a inte natural do litoral que os mariñeiros daquela denominaban punta de colla ou litoral de Rosalía. Ben, pero que o que un xeógrafo lle interesa? Por lo menos, que foi o que me interesou a mí? Vou decir, en primeira persoa, o que me interesou a mí. Pois, unha vez que vexo que sigue existindo este topónimo da Rúa de San Gregorio, e unha vez que vexo que a 37 creo que sí, no, 36 a Asociación de Veciños da Federación Veciñal de Vigo chamase San Gregorio, empezo a preguntar por que agora reivindica o nome de San Gregorio? Si San Gregorio era unha igrexa do século XVIII, era un lugar que estaba prácticamente en Beiramar, nas abas do Castriño, que é o que pasa? Pois atópome, consultando e preguntándolle aos veciños de San Gregorio, que ista é unha balconada, efectivamente era unha aba do Castriño, por tanto é unha balconada, que é a única que hai entre o Paseo Alfonso de Bouzas para poder ver o mar. Para poder ver o mar, así, en amplitude. Aí ao lado, sabedes que está este peirao hai un peirao de embarcacións deportivas, que é este, é dicir, que hai unha transformación grande do uso litoral, hai unha privatización, por tanto, tamén do mar, pero tamén eles empezan a reivindicar esta casiña que era a cantina onde paraban as persoas que collían o tranvía, porque lles gustaría que fora o local da Asociación de Veciños, e teñen aí un pleito co Concello porque non está clara a propiedade desa cantina. Por tanto, que é o que a mí me interesa e que é o que vos quero transmitir como xeógrafo? O que me interesa é que detrás dos topónimos sempre hai algún problema, porque o espacio complexo é un espacio que surde da conflictividade entre os intereses individuais e colectivos. E entón, sería importante que calquera estudio de toponimia plantexara este problema complexo. Que é o que hai detrás dun lugar? Que a identidade colectiva e cal é a identidade individual? Como se plantexa a reivindicación deste lugar? Por que interesa estudiar San Gregorio hoxe en día no século XXI? Así como San Gregorio, eu fixe tamén o achegamento ao Calvario, un nome que supoño que todos os que viven en Vigo coñecen ben e algunhas persoas que sean de cerca de Vigo tamén coñecerán ben. Entón, cando imos aos estudios históricos toponímicos, nos din que, como di Iván Sestai, bueno, dado que este non é un traballo de urbanismo, ni tan siquiera de historia, sino onomástico, neste sentido exclusivamente toponímico, os feitos máis irrentables son 1. Modernidade do Calvario como topónimo. 2. A maior modernidade aínda do seu paso de microtopónimo ao topónimo maior. 3. A mudanza toponímica de Bello Calvario de Río Mao ao actual o Calvario a secas. 4. Outros detalles como o feito de que o mesmo no apogeo urbanístico mediados do século XX o Calvario nunca constituiu un barrio independente, sino que mantivo a súa secular pertenza a Río Mao. Bueno, eu aí discreparía un pouco. Por qué? Porque eu creo que un estudio toponímico non é simplemente onomástico tamén, iso que estou defendendo aquí. E en segundo lugar, porque o Calvario sí que xa foi independente a partir dos anos 30, onde os estudos de Álvaro Guimeses demostran que existía un crecemento urbanístico por Teix e polo Calvario, porque eran as casas máis baratas que estaban acollendo a toda a poboación que estaba chegando ao gran expansión urbana de Vigo. Darvos conta que Vigo aproveita moi ben a conxuntura da Primeira Guerra Mundial para exportar moita conserva e hai un gran boom da industria dos asteleiros, das conservas, e iso deu lugar a que se necesitara moita vivenda. E as vivendas estabanse a facer no Calvario e, decir, en Uceiz para arriba, e tamén en Teix. Ademais, non podemos tampouco esquecer que o Calvario estaba relacionado coa estación de ferrocarril. E, por último, tampouco podemos esquecer que o Calvario sempre foi o barrio rojo de Vigo, é dicir, o barrio comunista, o barrio obreiro, o barrio máis sindicalista, porque ali, evidentemente, concentrabase esta poboación, como estamos dicindo, que foi nos anos 20 e 30 a coller lugar para traballar en Vigo.
Por tanto, un estudio topónimo, un estudio toponímico, desde o meu punto de vista, implica algo máis. Implica ir e ver tamén o Calvario sen día. Ver por que o alcalde Lois Pérez Castillo tuvo interese en humanizar esta zona. Por que queda así esta perspectiva urbana que é moi acollidora para poder pasear por estes barrios do Calvario. Por que non hubo unha resistencia tan grande como, por exemplo, na Praza Independencia para que se urbanizara esta zona e se peatonalizara en algúns lugares. Con todo isto, o que unha persoa que interesa o estudio da toponimia pode facer. Empezar a preguntar por que aquí non existiu tanta conflictividade para transformar este lugar como existiu, por exemplo, na Praza Independencia. Estas son preguntas interesadas que un vai facendo e que poden axudar moito a entender que hai detrás dos nomes dos lugares. Igual que a praia de San Sebastián ou a praia de San Francisco, que cando falas coas persoas maiores acórdanse que estaban al lado cerca do Berbés e que hoxe non existen como consecuencia da apertura de Beiramar. Ou que significan, por tanto, as praias, como era este gran areal de Samil, cando se construye e se delimita moito areal como consecuencia do muro ese que chamaba o muro da Vergoña, que vai circundando toda a praia. Por tanto, detrás de cada un destes lugares sempre imos a topar un problema complexo que nos podemos analizar. Ou, por exemplo, a Barrouca. A Barrouca, cando estudiamos o que dimos lingüistas, falan de que si Barrouca ven de Berroacum, que é como un outeiro, como un punto alto, como unha barruga, por tanto, ten todo este topónimo, e, por tanto, estaría relacionado con unha parte máis elevada ou tamén con unha parte que sería dun barranco. A nós, o que nos interesa é que tanto sea barranco, sexa un lugar alto, por aí circulaba auga, e por aí había un lavador. E por que nos interesa tamén isto? Porque na búsqueda de explicación dos espacios complexos hai a veces reivindicacións que eu entendo, pero que non comparto. Por exemplo, algúns veciños din hai que recuperar todo o que é o lavadoiro. Digo, vale, moi ben, pero recuperemos toda a historia da sumisión da muller, que era que tiña que ir a lavar aí. Porque algúns din, es que aí se contaban historias moi bonitas. Sí, se contaban historias moi bonitas mentras te riñonabas. É dicir, mentras estabas aí coa humedade lavando. Entón, todo isto da toponimia, eu creo que tampouco pode convertirse nun espacio bucólico. Eu creo que non podemos transformar o que é un medio rural complexo nun espacio bucólico idílico. E buscar sempre, por exemplo, isto é unha tendencia que eu vin en algúns estudios toponímicos e que a mí me gustaría decir a miña opinión. Eu creo que non podemos facer do estudio toponímico un estudio só do medio rural. Do medio rural, ademais, con características que nós facemos bucólicas, arcaizantes. Eu creo que non. Creo que o estudo do medio rural os hai que velo na transformación. Hai un libro precioso que eu vos recomendo de Álvaro Domínguez, profesor de Porto, que se chama A Rúa da Estrada. A Rúa da Estrada. Por qué? Porque din que ahora todos os espazos de Portugal e tamén, evidentemente, de Galiza, na zona periurbana, as estradas acabanse convertindo en rúas. E esas rúas teñen un problema tremendo, como sabedes, que é o propio perigo do tráfico. Pero, ademais, dan lugar a uns mestizases híbridos e a veces verdadeiramente feos, de construccións onde se mezclan diferentes tendencias, que o que habería tamén de seguir estudando. E para ir concluindo, eu creo que hai que ir estudando a toponimia desde diferentes perspectivas. Desde a perspectiva urbana, desde a perspectiva de que a toponimia é un lugar que sempre cambia, como quixen demostrar co Calvario, desde a perspectiva de que a toponimia é un lugar de espacios complexos onde hai individualidades e colectivos que hai que entender como reaccionan ante un determinado problema, e agora diría desde a mobilidade, desde a accesibilidade. Con isto é o que quixera concluir. Por que desde a accesibilidade, desde a mobilidade? Porque eu entendo que cando as persoas sentimos e vivimos os lugares, os sentimos e vivimos de forma moi diferente cando somos peóns ou cando somos persoas que utilizamos un transporte privado ou público, pero de motor, para desplazarnos.
Cando eu estive facendo unha serie de inquéritos a través de un compañeiro na parroquia de Tirán, en Moaña, para entender o que eles entendían sobre lugares que lles apetecería que se conservaran, que non se destruíran, e para recordar os lugares que eles xogaban e disfrutaban de lecer, do tempo de lecer, pois aparecen lugares como Monte do Cura, o Xogo da Bola en Tomallo, o Campo da Feira en Moaña, lugares moi concretos, que no caso de Vigo serían a Sabrera, a Prazuela, Pozo Peinado, lugares que recordan tamén as persoas. Pero cando preguntamos que lugares eles recordan de estar convivindo con outras persoas e de moverse e tal, aparecen xa a Avenida de Colla, en Vigo, Bouzas, é dicir, o Calvario, é dicir, cambian de escala. Ou, por exemplo, a Ría de Vigo, Marín. Entón, isto eu penso que tamén nos ten que dar paso a que cando queramos estudar os diferentes topónimos, empecemos a facer un xogo de escalas. Un xogo de escalas que hoxe pasa polas parroquias e por saber como hai persoas que están reivindicando, os límites, que son constitucionarios e non administrativos, das parroquias, porque recordan que estas parroquias, que son esta é o mapa oficial de Vigo, e este é un traballo que fixemos no seu momento para a Concellería Plenamento, que temos aí un erro de Valadares e Valladares, pois o que recordan é que estas parroquias tiñan unha estrutura política de ser, é dicir, que tiñan poder de ser, tiñan competencias, e que tiñan competencias, fixamos hasta que punto que as parroquias de Colla e Matamá, por exemplo, escribiron directamente ao gobernador da provincia de Pontevedra para mudar de concello. Decían, nós estamos en Bouzas e queremos ser de Vigo, porque aquí chegan mellor os servizos de Vigo que de Bouzas. Por tanto, con isto quero decir que estes recordos dos topónimos o que nos pode é explicar moi ben por que existe un sentimento de identidade en Bouzas, un sentimento de identidade en Teis, un sentimento de identidade en Valadares ou en Zamáns, porque en no seu momento tiñan un poder político local competencial. En definitiva, eu o que quixen decir nesta charla para ahora provocar o debate, se se provocou ben e se non, pois supoño que será porque quedou todo máis oscuro que cando chegamos, non sei se cando salgamos ahora estará a chover xa, pois eu quixen decir que para traballar en toponimia é necesario, primeiro, unha perspectiva interdisciplinar, rachar cos gremios institucionais que nos atan, nos delimitan as miradas sobre o territorio. En segundo lugar, que esa mirada do territorio ten que ser desde unhos ollos de espacio complexo, porque máis aló do territorio é un espazo individual e colectivo que aparece desde os sentimentos ao razonamento. En terceiro lugar, eu quise entender que estudar esos problemas dos lugares desde o espazo e o territorio permite plantexar problemas que son relevantes actualmente, que non son do pasado, senón que son actuais, e que permiten, ademais, expectativas de futuro, e que permiten, por tanto, organizar a poboación en proxectos políticos para organizar mellor ese espacio vital, ese espacio social onde vivimos. E, finalmente, que todo isto só poderá ser posible se somos capaces de colaborar nese estudio interdisciplinar que eu apuntaba no primeiro punto. E moitas gracias pola paciencia que tiveches. Ben, pois dispoñemos de case media hora para o coloquio, así que é o tempo das preguntas. Ora, un pouco egoístamente, eu vivín cerca da curva de San Gregorio, fui para Vigo desde o ano 62, e agora cando volvo me chama a atención precisamente el Castro Castriño, que é o barrio que estaba ao lado dese castro. O castro desaparece todo, con edificios grandes, etc., hasta con San Rafael, etc. E, en cambio, nesa casa que queda permanente, que
que estuvo medio abandonada, arruinada, e que xogábamos ali, ninguén falaba desa casa para nada, ou eu non escutei ninguna referencia, e queda aí como testigo. Esa casa agora parece que están reformando. E chama muitísima atención que de pronto apareza, non sei se mellor con iniciativas das asociaciones de vecinos ou que fose, que a orixe de San Gregorio, todo eso, nunca falábamos. E esa casa, sigo dos tranvías, pero como parada nunca falábamos. Por que se interesa agora, un pouco existindo, para ampliar un pouco, para saber un pouco máis? Moi ben. Bueno, polo que eu sei, eu vou comentar a partir de o que leín e do que me entrevistei cos veciños e todo iso, porque agora querese transformar iso construindo aí uns bloques xusto no lugar que vimos que se abría o mar, vale? Entón, eles enfrentanse a esa perspectiva de urbanizar todo ese territorio que sería acabar pechando o mar a zona de San Gregorio. E en segundo lugar, buscan reivindicar a antigua cantina esta que estaba na parada de San Gregorio, porque hai un problema de propiedade e eles queren aproveitar para reivindicar eso para uso colectivo. Entón, o que a mí me interesa como investigador é, primeiro, que as persoas utilizan os argumentos que estándose no espazo individual, que é buscar unha saída ao mar, unha paisaxe, unha tranquilidade. E, en segundo lugar, buscan tamén un razonamento xurídico para intentar apropiarse de algo que está en litisio, que neste momento está en litisio. E, no fondo, o que hai é a presión da especulación, bueno, a especulación non, da presión inmobiliaria de construir aí. Esa é a razón que eu vin para que os veciños de San Gregorio se organizaran, vale? E o que falan, o que por lo menos me falaron a mí, os 4 ou 5 veciños cos que me entrevistei da asociación de veciños, era que ese lugar estaría moi ben para poder facer aí as actividades culturais. Mas o mirador é fabuloso, o campo que é ali, sigue igual que é un basureiro, onde chamamos o campo de Concha, e me parece moi ben que non se peche máis vivo o mar, porque senón xa con muros e con esos edificios, ver o mar e ver as gaivotas para darche unha sensación de... E efectivamente está todo rodeado de edificios altísimos, nun lugares que, bueno... Pero máis algo do detalle concreto é o exemplo, é dicir, para mí isto era unha aplicación moi práctica para decir como agora a reivindicación dos veciños utiliza argumentos que son planetarios, a paisaxe, a capacidade de ver o mar, ou a posibilidade de ver o mar, non? E, en segundo lugar, unha argumentación xurídica de que un lugar ten sempre unha propiedade a partir de 1876. Eso é o que me fai ver que sempre que traballemos a toponimia teñamos que estudiar tamén cal é o valor do territorio. Por poñer un exemplo moi claro, por exemplo, de Vigo, a Corporación Municipal de Vigo de 1876 foi a primeira que utilizou o rexistro de propiedade. Para que? Para registrar a Alameda como espazo público. Eso foi un éxito tremendo dunha corporación democrática, estábamos ao final do sexenio democrático e notouse moito iso, non? E registrou uno como espazo público e por eso se temos a Alameda de Vigo. Vale, moitas gracias. Preguntas? A ver. Bueno, non necesito a mí, porque... É que hai xente arriba. Bueno, é que quería dicir que todas estas jornadas falamos estiveron a falar da toponimia dende o punto de vista do rural, non? Ou da toponimia ao rural. Entón, pois fixo que eu non son nada rural, son plenamente urbanitas, entón, por iso. Parece moi interesante que falaches da perspectiva urbana da toponimia. Entón, gustaría saber como se podería desenvolver máis. Pois que se podería facer, vamos. Bueno, hai cousas ben elementais da toponimia que poderían ser tidas en conta cando se urbaniza un territorio. Eu lembro-me perfectamente, porque o vivín, cando se urbanizou a Rúa do Regueiro, que empezaron a fundirse as rúas que estaban facendo. Claro, se estaban sobre un regueiro, simplemente pensando iso, o primeiro que hai que facer é canalizar a auga do regueiro que era subterráneo. Eso é elemental. E, en segundo lugar, dentro da toponimia urbana, eu penso que unha das cousas que habería que buscar é deixar algúns fitos
é dicir, algúns elementos de referencia, porque é o que utilizan as persoas para orientarse, para situarse. O sea, cando vas a Vigo, todo o mundo te dirá, pues mira, chegas a Praza de España e ali onde está o Pirulí, non sei que. É dicir, empezan a utilizar ese tipo de referencias. Bueno, pues habería que deixar unha serie de referencias, testemunhas históricas do que foi a cidade de Vigo. Por exemplo, me ven a memoria agora a empresa Alfagemi, vamos a ver Alfagemi, que tería que quedar como alguna institución cultural de referencia do que foi o traballo das persoas na industria conserveira. Entón, a toponimia urbana, o primeiro que faría sería recuperar os topónimos que utiliza xente de referencia. Claro, pero entón non é tan bucólica, creo, non? Non. É que esa diferenza. Pero es que non ten por que ser bucólica. Claro, pero parece que a toponimia ten que ser bucólica. É o que me fixo tamén gracia, o que me interesou do que dixeches a túa conferencia. Que ata este momento todo o que estivemos a ver foi precisamente que bucólica é a toponimia. Me parece interesante a túa perspectiva. Bueno, o que quería dicir é que se agora ti colles as persoas de 40, 60, 70 anos e empezas a preguntarlle cales son os elementos de referencia, como se moven na cidade, que elementos incluso eles deixarían por enriba de todos, ti te podes atopar persoas que te din, por exemplo, a mí me dixeron, home, pois eu non tocaría nunca as beiras do Lagares, sobre todo na zona que hai pola Salgueira, por unha zona de Álvares. Bueno, empezas a buscar unha serie de referencias onde se vai integrando a natureza dentro da cidade que aí imos ir cargando todo, vamos. Eu lembrome perfectamente para que se vese a necesidade. Vouche poñer un exemplo, non sei se é oportuno, ti despois me di se te sirve ou non, pero para que se entenda. Un dos problemas máis grandes que hubo no urbanismo en Vigo foi a beira dereita que hai da Gran Vía subindo desas travesas para a Praza de España. O sea, costou incluso a cárcere a un concelleiro na época de Portanet, na época do franquismo. Barbazán foi a cárcere por especular o alcalde e el con esos terreos que querían construir. Bueno, por que se quería deixar iso e por qué? Porque toda a xente nese momento tenía como patrimonio natural a Gran Vía como balconada para ver o Val do Fragoso. Sin embargo, xa se empezou a taponar coas torres que están no centro comercial Gran Vía e hai tendencia a seguir construindo e a xente non está reivindicando ese valor patrimonial de Vigo de ter unha mirada ao Val do Fragoso, que o Val do Fragoso forma parte de Vigo, non se entende Vigo sen o Val do Fragoso. Todas as crónicas e sobre todo a funcionalidade do que é Sárdoma, do que é Castrelos, do que é Beade, bueno, que son todas estas parroquias, non se entenden sin o Val do Fragoso. Iso, que hoxe se está outra vez poñendo en debate, debería dar lugar a un estudio toponímico que permitira comprobar que na percepción das persoas maiores está ese debate dos anos 60, onde foi tal a presión que incluso un concelleiro na época franquista foi a cárcel, que eso é inimaginable. Non sei se te vale, pero para pensar sobre o que pode ser. Creo que o tema dá para moito. De feito, aquí en Pontevedra, por exemplo, estamos vivindo tamén ese conflicto, non? A hora de poñerlle nome ás rúas, no caso da periferia urbana, non? Porque ás veces o que pasa é que se está perdendo o concepto de a identidade de barrio, non? Porque ao final, incluso, os veces os nomes dos barrios pasan a denominar simplemente unha rúa, non? É a Iriña, ou a Parda, ou os Salgueriños, ou Campolongo, non? Son barrios, pero ao final acaban determinando un espazo máis completo, non? Ou como nesa transformación se van escollendo determinadas escollas, son a veces nomes tradicionais para denominar as rúas, pero bueno, eu creo que iso dá para outras jornadas, en todo caso, toponimio urbano, podemos seguir por aí. Se non hai máis preguntas, eu quería facer unha, que era a respecto, a mí dá a impresión de que a estrutura do poboamento de Galiza que non é igual en todo o territorio, que hai diferenzas, non? Nas distintas rexións. Entón, iso por un lado, por outro, a cuestión de como encaixamos, somos diferentes, non? Se sabe, como encaixamos na normativa, non? Na legislación estatal a este respecto, non? Que, por exemplo, cando se fala do nomenclato, pois hai unha tipoloxía, non? De núcleos de poboación que aquí non
non encaixan niso, teríamos que ir a unha normativa máis específica, non? Ese ordenamento de aldea, barrio, parroquia, por exemplo, no caso que eu creo que non se dá en toda Galiza, que eu creo que, por lo menos, é máis típico aquí da Rías Baixas, na Rías Baixas ainda habría diferenzas, pero como facemos para encaixar nunha normativa de ámbito estatal que non ten en conta a realidade diferenciada nese sentido? Cando bueno, non me plato, por exemplo, sí, cando efectos tamén de derechos postais e todo iso. Claro, a ver, primeiro, efectivamente, hai diferencias. A Terra Chá ten núcleos pequeniños de poboación que se mantiveron porque non hubo presión demográfica no século XIX, entón hai pequenas aldeas e tamén vilares, aquí hai algunos vilares que son de 100 persoas, 50, 100 persoas pequeninas, non? Ben, en cambio, aquí, na zona das Rías Baixas, o que pasou foi que de certos núcleos que estaban ao carón dos portos foi crecendo a poboación en outros barrios, lugares, a partir da presión demográfica desde o século XVIII, sobre todo, que está ben registrado, e hoxe é moi difícil delimitar onde acaba un núcleo e onde empeza outro, pero na mentalidade así que podese facer. Entón, unha vez que se faga iso, por exemplo, nós demostramos que había 243 entidades singulares de poboación recoñecidas para a poboación. E que fixemos a continuación? Transformar, que non sei aquí en Pontevedra como está, pero en Vigo existía ese problema, transformar as seccións censais e os distritos censais en parroquias e barrios. E iso foi un intento, hai que decirlo, dun concelleiro que creo que está mañana aquí, que é Jesús Costas, que se empeñou en facer ese traballo. Ese traballo demostrou que era posible e tivemos problemas, efectivamente, co INE, o Instituto Nacional de Estadística. Por que tivemos problemas? Porque algúns barrios tiñan menos do umbral demográfico que eles teñen para o que é un distrito ou unha sección censal. Entón nos aprobou todo o que nos plantexamos. Nos o que plantexamos foi un estudo onde estaban por barrios e por parroquias a nova regulamento censal. Entón, o que se fixo foi sempre unha negociación e aí quedou. Que habería necesidade dunha nova normativa? Hombre, o Instituto Galego de Estadística supoño que terá competencias para facer. Penso que sí, non te podo decir ahora seguramente, pero o Instituto Galego de Estadística xa ten a capacidade de ordenar a poboación en función de seus topónimos. Por tanto, eu creo que se podría avanzar isto. A nivel de concellos, eu creo que se pode, exactamente igual que se fixo en aquel momento, negociar co Instituto Nacional de Estadística e ver os problemas. En aquel momento son consciente porque me acordo dun cabreo de que me dixeron que había un lugar que non fun contando casa por casa hasta ver que ali daba un umbral ou non daba un umbral. Entón, isos problemas existen porque é unha normativa homogénea que quere que todo entre dentro da normativa homogénea. Claro, cando, por exemplo, Galicia xa estadísticamente temos a mitad de todos os asentamentos de poboación de España, pois evidentemente non cuadra esa homogeneidade. Habería que facer outra normativa. Eu agora o que non sei é o que te digo, se o Instituto Galego de Estadística ten esa competencia de reordenar o nomenclator. O nomenclator do 91 e de 81 variou, e o 2001 tamén, é dicir, hubo máis topónimos. Como se van engadindo os topónimos? Por presión, e en este caso concreto, o estudo que fixemos, sei que presionou a engadir e a, sobre todo, a delimitar mellor os distritos censais. Por que? Porque estas cousas despois te dan lugar a que ti podas a predecir certos comportamentos incluso electorais. Eu acordome cando estaba ali un alcalde que se chamaba González Príncipe e dixe, mira, seguro que o lugar onde vai votar menos é Zamás. E digo, bueno, e por qué? Digo, hombre, porque Zamás ten que ir a parroquia de Valadares a votar e non van querer ir. E efectivamente, saiu que a abstención máis grande estaba ali. Entón, esas cousas implican comportamentos. Eu penso que son as que os concellos poden ver. Por tanto, os estudios toponímicos eu creo que sempre hai que buscar esta funcionalidade no espacio complexo. Estamos pensando a diferencia entre o ordenamento xurídico de parroquias, de provincias, concellos, frente a interpretación da paisaxe. Entonces, recentemente, o ano pasado, aprobaron a lei da paisaxe de Galicia, están facendo os primeiros traballos
presupuestos, sigue facendo os concellos e por provincias. É dicir, fan unha lei de paisaxe, pero en que vai terminar? O que perspectiva de destino? A mí yo vexo perspectivas moi positivas, a verdad, polo que eu sei. Supoño que fala da lei da paisaxe e despois tamén da protección do litoral, non? Sí, o mesmo equipo, que decir, al final, claro. a sensación que tens é que hai unha xente entrega da universidade que está xogando nos mapas e facendo telecas que teñen claro. papel, pero non se... Porque, mira, que o problema é de raíz, e que agora tamén co de OCE e cesuras, eu creo que nos arregla máis que unha foto. O problema da raíz, entre 1813 e 1837 houve un gran debate aquí en Galiza sobre a organización do mapa municipal. Por que? Porque está registrado que incluso as parroquias ofrecían resistencia a que aparecera determinado municipio con tales parroquias, non? E agora pasa o mesmo. Haberá que buscar cal é a entidade político-administrativa que poda ordenar a paisaxe. En Alemanha teñen unha rexión que está por debaixo dos Länder, vale? Os Länder serían as comunidades autónomas, que é a que organiza o territorio, que organiza o ordenamento territorial. E eu considero que aquí en Galiza deberían desaparecer as diputacións provinciais e aparecer estas entidades en parte metropolitanas e en outros grandes concellos rurais, por mancomunidades, que puderan servir de base para que despois, sobre esa realidade, se aplicaran os mapas e os estudos da paisaxe de ordenamento do litoral ou de protección do medio. Porque cal é o problema? O problema é que un estudio parcial, paisaxe, protección do medio, impacto ambiental, etc., está intentando ordenar a globalidade, é dicir, está intentando facer a figura que non está aquí ben delimitada, que son os plans de estudio integral do territorio. Esos plans integrais do territorio aquí non se desenvolveron como outros lugares. E eu penso que aí é unha das claves. E por que non se desenvolveron? Porque eu creo que fai falta cultura política. E hai que decirlo, É dicir, eu creo que necesitamos ter máis cultura política frente a todas as chamadas a que hai que ser apolítico, pasar a política, todo o contrario. Hai que ser moito máis político, hai que pensar máis, mira, ti que me falas ademais do urbanismo, e sabes que a cidade, etimolóxicamente, e estamos en etimoloxía tamén en toponimia, procede de tres etónimos, non? Étimos. Civis, polis e urbs. Urbs é iso, é ordenar o territorio. Pero a civis é buscar a estrutura social que manifesta a cidadanía, e a polis é o ordenamento político, é dicir, a capacidade de organizar esa sociedade para planificar ese territorio. Iso aquí non se está dando, porque a política aquí se entende simplemente a espectáculos televisivos ou dos medios de comunicación e non traballar cal é a necesidade que temos. E temos necesidade de plans integrais, pero para ter plans integrais foi falla un pacto político evidente de unha reordenación do territorio. O territorio que se pactou entre 1813 e 37, digo 37, non digo 33, claramente, no, o 33 é Javier de Burgos, a división provincial, pero o 37 aquí, ainda se estaba discutindo na Diputación de Pontevedra como se organizaban os municipios, por exemplo, de Ponte Sampaio ou de Vigo. Eu considero que mentre non exista este pacto político de unha reordenación do territorio, facemos pouco. E para isto, estudos de toponimia, estudios de coñecer que é o que pensan as persoas sobre o territorio, sobre a paisaxe, son necesarios. Bueno, era o que decías de pasar de súbditos a ciudadanos. Sí, sí. Despois, ciudades a volta escala, pasando aos núcleos, ahora mismo tenemos as figuras das plans especiais de mellora de núcleos, plans de ordenación de núcleos que falabas que sí, pero non se están utilizando. Hai municipios con ordenamentos escolarizados que teñen esa figura na man, que poden presentar os propios concellos e non fan nada. Representaría incluso unha cosa tan niña como a actualización da toponimia que se trata. A ver, que por non desviar o asunto, eu diría unha cousa moi concreta. O que non pode ser é que, por exemplo, entre Nigrán e Vigo, a edificabilidade que ten a parroquia de Sallans sexa diferente de Priego. E están al lado, contiguas. Entón, iso, en Alemanha, como soluciona? Como te digo, con un ámbito supramunicipal e por debaixo dos Länder. E eu creo que aquí fai falta algún tipo de instrumento que permita entender o territorio como funciona ecosográficamente. E aquí existían ademais as comarcas, ¿no? Unha percepción
das persoas que entendía sempre a comarca como unha entidade casi natural, que non sea natural, pero son concebidas sempre polo ser humano, pero que poderían dar lugar a algunhas figuras político-administrativas semellantes. Máis preguntas? A parte de arriba que non fixeron ninguna. Os que van para atrás son os que non fan. A ver, por alusións. Nada. Sí, explícanos outra vez cando fixetes a división antes do minifundio que é do 19 e non entendí iso. Sí, vale, moi ben. A ver, hai unha serie de erros que moitas veces aparecen na terminoloxía das persoas. Por exemplo, ti pos unha foto de campos a unha persoa roquera e te di, mira que campos máis pequeniños, minifundio. Eso non se pode saber, porque o minifundio se saberá pola propiedade, pola registro da propiedade. Mellor todos os campos son dun mismo propietario e ademais está moi ben facelo así. É dicir, o cultivo ecolóxico o que fai é parcelar moito o territorio para non facer un monocultivo e para poder aproveitar a biodiversidade do territorio. Pero que cando eu decía que o minifundio podes entender ben a partir do século XIX é que porque o registro da propiedade só aparece no século XIX e cando se registran as terras e despois, porque a través da redención de foros, os subforos, que por tanto non era propiedade, e os foros, que dependían dun señor, convírtense en propiedade a partir da ditadura de Primo de Rivera, pero xa hai algunha redención de foros antes, pero bueno, podemos decir 1876, 1925, esos 50 anos son clave para entender a estrutura da propiedade do campo, do minifundio. Por tanto, o minifundio non é o que explica a microtoponimia, que é o que decía o alemán Kleber, me parece que se chama, no libro de toponomástica de España, sino que o poboamento máis antigo, a través de controis morais, de obrigar a xente a ir a outro sitio, e a través da presión demográfica do hábitat, por eso digo que hábitat e poboamento, hai que ter esos conceptos moi claros, son os que explican as células de poboación, os asentamentos, os núcleos que temos hoxe máis antigos. Despois hai outros máis recentes, claro está, pero os máis antigos veñen de aí. Por tanto, non se pode explicar eso de que existen, como se di en este libro, existen moitos núcleos de poboación porque hai minifundio. Non, eso non ten sentido. É anterior ao poboamento á estrutura da propiedade. Non sei se te quedou clara a explicación ou non. Pero hai zonas, eu que sei, onde temos o privilexio de vivir nós no Val Miñor, e no Val de Terra, por exemplo, a documentación do Mosteiro de Oia é tanta, que o minifundio é que esta é evidente. Non, pero se date conta que aí había coutos, había... Pero que é que temos 3.000 documentos a maioría do Val de Terra que nos din como se chaman, de quen é o Mosteiro de Oia todo, pero explotado por fulano con nome canto paga. Explotado, pero dependía do señor de Oia. Ademais, os señores de Oia, o Mosteiro de Oia eran tremendos, tiñan pelea sempre cos de Bayona, coas posesións regias de Bayona, porque en Bayona sí que aí podían ter a súa propiedade. En cambio, os que dependían deles, de Mosteiro de Oia, non podían ter a propiedade. Éramos usufructuarios, pero non tiñan a propiedade. Pero a hora da división da terra é evidente que pola topografía, pola toponimia e polos foros que pagan, que ten que aparcar polo medio. Aí é onde vou, perfecto. Deixame, por favor, só isto. Esta é a aclaración, esta é clave. Efectivamente, a división do territorio e a utilización do territorio ven polas condicións do hábitat de Galicia, que permitiu un crecemento moi grande hasta que chegou un momento que dixo basta, e de aí ven a emigración do século XIX tan forte. É dicir, Galicia se explica polas características do hábitat en función da presión que ten a poboación sobre o medio e a capacidade do medio de responder, de ser sustentable. Cando non é sustentable, emigración. As viudas de vivos que canta Rosalía veñen de aí. Mentras que a organización desas células de poboación que ti estás dicindo en Tebra e tal, efectivamente, o Noval Miñor, Borreiros, Mañufe, todo iso, teñen que ver co poboamento, coa estrutura de dominio de Oia, por exemplo, do Mosteiro de Oia, que quería ter diferentes células para ter xente controlada.
que lle traballaba para eles a través dos foros. Bueno, que nos quedou claro é que os do Val mellor non necesita micrófono. Eso seguro. Non sei se todos. Pero bueno, que agora hai un tempo de descanso que podedes seguir con